función da nova corporación dende o 21 de xullo de 2015 ata o 22 de 12 de 2015 celebráronse un total de 24 xuntas de área de facción de servizos onde está inserida, digamos, a área referida de control e información de contratación do Concello de Ourense. A esa área só asistiu unha vez a concelleira responsable e vanse acumulando unha tras outra preguntas de contratos pendentes, de concesións, entre os máis destacables o prego de transporte municipal, a adjudicación e execución da rede wifi, o parque público de bicicletas, paneis publicitarios, axuda no fogar e un longo, etc. Jara no está para elaborar documentos que no constan en los expedientes, para dárselos a usted, para actuar de secretaria. Ni esta concejala ni el personal de este concello. Esta moción es una burda copia, vampiriza iniciativas anteriores que no caben ahora. Es innecesaria. Determinados cometidos que usted busca, bueno, si puede encontrarlos en el área correspondiente, analice allí las concesiones que corresponden a ese área y haga los planteamientos que le dé la gana. Como que vostedes nos remiten á web. É dicir, a la hora de fiscalización da oposición, remítese ao perfil do contratante da web. Home, por favor, non me extraña ao final hai a caso de corrupción, porque se a información que temos os grupos da oposición, cuya principal labor é fiscalizar a labor do goberno, é a mesma que a que ten o meu veciño do Quinto, pois entón moi pouco vamos a fiscalizar.